Los fenómenos meteorológicos no dejan de sorprendernos. Esta vez ha ocurrido en Zas. Los vecinos han avistado una bola de fuego en medio de una importante tormenta. Nos preguntamos si podríamos estar ante un rayo bola y para saberlo estamos con el físico Jorge Mira. Jorge, ¿podríamos estar ante un rayo bola y qué é un rayo bola? Por lo que describen los vecinos, que era una especie de bola eh luminosa que apareceu despois dunha tormenta eléctrica e que se mantivo uns cantos segundos como flotando mm. e despois desapareceu pois eu eh, creo que sí que podría ser un rayo bola que é un fenómeno así algo mítico pero cuxa existencia está científicamente admitida Por que se produce en ese fenómeno en concreto? Por que se pode producir? Entre as hipóteses que se barallan hai dúas esencialmente Unha é que a propia ionización da atmosfera producida pola gran tensión aplicada no caso dun lóstrego, pois que crease o que se chama unha ionización eh, confinada do gas da atmosfera, a outra explicación que está máis en boga sería dicir que unha zona de gas da atmosfera pois se quece e se ioniza polo propio quenzamento da, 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 da descarga. Eh, non é novo, quero decir, hai avistamentos xa dende hai moito tempo. Sí, hai, bueno, dende que estamos na época da, da rede, dos dispositivos móviles en todas partes, agroman cada vez máis as imaxes destes fenómenos que vistos eh, así dentro da distancia Alguns podrían ser casi fenómenos ovni, non? Entón, dende aquí avisamos a xente que non pense que de ovnis, eh? en algún caso... Ocurriu en Zas, eh, eh, esa zona é eh, unha zona que de, de... aí tempo está sufrindo, eh, tormentas especialmente virulentas. Eh, por que? Hai algunha explicación de por que nesa zona se poden ver este tipo de fenómenos que, ademais, como decías, non son habituais? Eh, o Concello de Zas está ubicado na Costa da Morte, na zona interior da Costa da Morte. Entón, eu sospeito que... Por unha banda, a outras base da zona de mar do océano, a zona continental, pois produce algún tipo de discontinuidade que dá lugar a que nas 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 codias máis interiores desa zona de transición se produza algún tipo de atranco atmosférico que favoreza pois a xeración de tormentas. Pois Jorge, mira, moitísimas gracias por aclararnos un pouco máis deste de fenómeno que como decíamos, non é un ovni, pode ser unha realidade.